Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Carapuchiña vermella e o lobiño bo. É a adaptación dun clásico de Charles Perrault. Coas ilustracións de Cris Varela. Noutrora había unha nena chamada Laia, aínda que todo o mundo chamáballe Carapuchiña vermella, xa que sempre se abrigaba cunha capa de cor vermello que lle teixera a súa mamá Ana para saír a pasear. E como case todas as nenas, a Laia encantáballe cantar, xogar coa plastilina, saltar nos charcos e facerse un montón de preguntas. Desas as que os maiores case nunca saben responder. Unha tarde de primavera, mamá Ana díxolle a Laia: A boiña Marilu estáte agardando para merendar na casiña da Fraga. Lévalle esta cesta cos doces que preparou onte con tanto agarimo papá Óscar. Sí, mamá. Pero, por favor, vai polo camiño e non a través da Fraga. Oin que hai un lobo por ali e podería ser moi perigoso. Perigoso? É que son malvados os lobos. Por suposto que son malvados os lobos. E por que son malvados, mamá? Pois son malvados porque poden devorarte de un só bocado. E Laia marchou polo camiño, pensando que ela podía devorar tamén o seu cacho de pizza dun só bocado e que iso non era maldade, senón fame. Ao chegar a un cruceiro, Carapuchiña topouse cun cazador. Bos días. Bos días, Que é ese chisme que levas na man? Preguntou a nena intrigada. é a miña escopeta. Respondeu orgulloso o cazador. Vou derrubar o lobo dun só disparo, E por que queres facer algo tan horrible? porque quero ser un heroe. Vaya, eu que pensaba que os heroes axudaban os demais e se esforzaban en coidar en vez de destruir. E Laia proseguiu o seu camiño, patexando as pedras malhumorada. De súpeto, un ruido de pisadas sobre as follas secas atrouxo a súa mirada hacia a Fraga. A curiosidade era tan forte que Carapuchiña, aínda sabendo que desobedecía a súa mamá, non puido evitar adentrarse na espesura e saír do camiño seguro. Hola! Berrou Carapuchiña, pero non tivo resposta. Hola! Son Carapuchiña, non te teño medo. Non me teñas medo ti a min. Ola, Dixo unha tímida voz tras a maleza. Carapuchiña volveuse hacia ela. Eres ti o temible lobo do que todos me falan. supoño que sí. Dixo dudoso. Pois vaya, non pareces tan temible. Ven, achégate a min. Eu creo que será mellor que lisques daqui. Din que podería devorarte dun só bocado. É certo, teño tanta fame. Bueno, iso podemos solucionalo. Levo unha cesta chea de pasteliños. Ven, acércate e douche un. Non podo. Tamén din que os humanos poderíades derrubarme dun só disparo. Vaya, parece que a xente di moitas cousas. Tamén é certo, sí, pero eu non levo escopeta. Só estes ricos pastéis. Aínda que se non me crees, direito o que imos facer. Deixarei un pasteliño aquí no chan e quedareime moi queda e calada. Carapuchiña colocou un pasteliño no chan, deitouse sobre a erva e sorriu amablemente. Non te movas, vou ir acercándome moi despaciño. A nena quedouse inmóvil e o animal saiu temeroso de entre a maleza. Pasiño a pasiño, o lobo chegou ao pastel e, como era de esperar, devorouno dun só bocado. Confío en ti. Entón, sexamos amigos. Amigos? Nunca tiven un amigo. Que significa ser amigos? Significa que eu confío en ti e ti confías en min, que eu coido de ti e ti coidas de min, que eu te quero a ti e ti me queres a min. Explicou Laia. O lobo miraba con grandes ollos. Ven aquí, ao meu colo, e móstracho. O animal acercouse á nena e esta deulle unha aperta moi grande. Agora entendo. Gústame isto de ser amigos. Eu son Laia, pero se prefires tamén me podes chamar Carapuchiña. Como o lobo seguía famento, Laia invitou a merendar a casa da avoa Marilu. Fagamos unha carreira. Propuxo el, e saiu disparado, Fraga a través. Ao chegar chamou á porta e unha voz invitoulle a entrar. Pasa, cariño, estou no comedor. Tal foi o susto que se levou a avoa ao ver asomar aquelas orellas peludas que dun salto meteuse no armario e ali quedou en absoluto silencio. O animal ao non atopar a ninguén e posto que estaba cansadísimo de tanto correr, decidiu esperar a Carapuchiña acurrucándose na mulida cama. Pouco despois chegou a nena, atopando a porta aberta. Aboiña, xa estou aquí. No dormitorio viu o lobo metido na cama e bromeou. Ai, aboiña, que ollos tan grandes tes. Son para verte mellor, Carapuchiña. Respondeu o lobo. Aboiña, que orellas tan grandes tes. Son para oírte mellor, Carapuchiña.
Aboiña, que dentes tan grandes tes. Son para comerte mellor. Berrou o cazador irrumpindo na estancia e apuntando o lobo coa súa escopeta. Carapuchiña apresurouse a protexer o lobo interpóndose entre este e o cazador. Aparta, nena, xa é meu. Berrou o home sen deixar de apuntar hacia ela. Esa horrible cabeza peluda lucirá pronto no meu salón. De súpeto, escoitouse un golpe seco. E o cazador caeu sobre a alfombra. Aboiña! Bon golpe. Home, ninguén vai entrar na miña casa levando unha arma. Onde se viu tal cousa? Como se atreve a amenazar a miña neta? Rosmou a aboa cunha tixola na man. Vaille caer unha boa, agora mesmo chamo a policía. Non creo que volvamos a velo por aquí en moito tempo. Laia apertou a súa aboa. Ben, e ora todo o mundo a lavar as mans e as patas, que é hora de merendar. Arredor da mesa todos comeron os deliciosos doces de Papá Óscar. Aquel día os veciños e veciñas do pobo aprenderon unha gran lección. Dende entón, coidarían os animais da fraga con amor e respeto, así como fan os auténticos heroes. E viviron felices para sempre. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.